A Festa da Xuventude volve a Guiño e contará coa actuación da Panorama. A Comisión de Festas xa traballa en máis celebracións que desenvolverán nos vindeiros meses. Esta fin de semana non faltarán as propostas para desfrutar de noites de música e orquestras. A Guiño será un dos puntos quentes ao contar un ano máis coa súa xa tradicional Festa da Xuventude, que se celebra mañá e contará con varias propostas musicais. Temos pensado facer a Festa da Xuventude como levamos facendo, bueno, nós non, pero como se leva facendo outros anos. E nada, este ano tomamos a iniciativa de poder traer a Panorama, que é unha das orquestas top de España. E nada, a ver que tal sale. Esperemos que nos acompañe o tempo, sobre todo, porque non le estamos levando moita fama nos últimos anos, pero sí, que nos acompañe o tempo, que veña moita xente, que sea unha noite tranquila, sobre todo, e que todo poida salir ben para nós e máis para a xente que veña ver a orquesta. Festa que se pode celebrar un ano máis grazas ao traballo desenvolvido nas últimas semanas pola Comisión. Sobre todo pedidas polo pueblo, moverse para as empresas que queren colaborar con nós, moverse para xente que colabore, pois sean feriantes ou a barra ou X. E, bueno, pois todo fai falta, o tempo máis as mans. A Comisión conta con varias caras novas que se unen para que a Guiño conte cunhas celebracións que atraian os veciños. Varias persoas que se quixeron unir á nosa iniciativa e, nada, esperemos que están aportando o seu graniño de arena, como aportamos outros, a ver que tal. Ahora mesmo somos 10 persoas, ojalá fóramos uns pouquiños máis, porque falta fai as man para traballar, pero, bueno, non está mal. E que xa están traballando en outras festas que se celebrarán nas vindeiras semanas. Temos aí planeadas un par de festas máis cerca do que pensa a xente, e nada, a ver que tal sale. Esperemos que sala ben esta primeira e o resto pois que veñan sobre rodas. E o prato forte volverá a ser a Festa do Carmen. Eso está claro, a nosa festa principal é a Festa do Carmen, este ano temos 3 días planeados e sigue sendo a nosa festa principal, aínda que recalquemos tamén sobre outras, pero bueno, a principal sempre vai a ser a Festa do Carmen. Temos aí casi todo amarrado, pero aínda non queremos desvelar aí un pouco, pero bueno, sí, aínda queda por ultimar os últimos detalles. Esta mañá, o presidente da Comisión e dous dos seus membros, Raúl Santos e Jonathan Infante, fixeron unha foto oficial coa corporación ribeirense.